A pintura de Leandro Lamas e unha fervenza de optimismo saída do seu obradoiro de Neda. A Talinos achegamos para descubrir un traballo colorista que conta historias do día a día. Que ando facendo é encomendas personalizadas. Entón a min contame, unha persoa contame que vai ser para un agasallo, para outra, entón contame a súa historia. Isto ten unha ventaxa, porque é que me fai a encomenda xa sabe un pouco por onde van os tiros do estilo. Entón, bueno, digamos que tes esa ventaxa de que máis ou menos vas a acertar. Por exemplo, este caso no co que estou agora é un rapaz que lle quere facer un agasallo a súa compañeira e el contoume como se coñeceron. Entón contoume esa historia de que se coñeceron pois nunha churrascada, a súa tía, a tía del, fixo de Celestina, e aí se liaron e até hoxe, non? Eu procuro usar cores así bastante vivas e alegres para contrastar así como co realidade, non? Con a que estamos vivindo, coa crise e todo isto. Agora recentemente rematei este que é para o novo libro CD de Magín Blanco, A nena e o grilo nun barquiño. En realidade son óleos tamén sobre lenzo, igual que os cadros, a técnica ven sendo a mesma, o formato máis pequeno, pero a técnica é a mesma. Eu procuro centrarme nos aspectos máis positivos da vida ou do que de pintar un mundo mellor que no que estamos, non? Deixar un pouco de lado a realidade, porque creo que sempre é máis gratificante ver algo que che resulte agradable que algo que che produza, non sei, mal rollo.